curto se nos está facendo porque é todo tan gostoso que dá pena que remate. Pero imos a Fraga feita mar, o concello de Cabanas, onde hai unha riqueza paisaxística de interior e costeira fabulosa e maravillosa. Ademais, os artesáns e artesás crían historias para que non queden no esquecemento. E, como non, traemos aquí esta con nós Iago Varela, o tenente alcalde do concello de Cabanas, que nos vai falar de primeira man deste concello. Moi boa tarde. Como non podría ser de outro xeito, pois eu tamén quero comezar enviando o apoio, o cariño de Cabanas e a súa veciñanza aos concellos de Ourense nestes días tan complicados polos lumes. E xa dito isto, pois douvos a benvida a este percorrido virtual polo noso concello. Cabanas, para quen non coñezades, é un concello de 3.300 habitantes que se sitúa na comarca do Eume, a uns 15 km de Ferrol e a uns 40 km da cidade da Coruña. E temos a peculiaridade de ser un concello que combina zona costeira, cunha das praias máis coñecidas do noroeste de Galiza, a praia de Piñeral da Madalena, con outra zona interior de Fraga, que forma parte do Parque Natural das Fragas do Eume. E isto fai que teñamos unha riqueza natural única, a que temos que sumar o paso do Camiño Inglés de Santiago, que ano tras ano pois, vemos como está a coller máis e máis popularidade, e tamén un patrimonio cultural etnográfico formado a través de séculos de historia que deixaron a súa pegada no noso concello en forma de castros, mámoas, muiños, hórreos, vilas e un rico patrimonio indiano. Isto permítenos ofrecer experiencias turísticas diferentes para públicos diferentes, desde plans destinados a familias a outros que están máis destinados a persoas interesadas no medio ambiente, no coñecemento da historia ou na búsqueda do deporte e da aventura. O produto que vimos desenvolver en colaboración con Amarelas está destinado a potenciar a parte ligada á Fraga, desestacionalizando ese turismo e ofrecendo alternativas máis aló da praia pola que somos máis que coñecidas en Cabanas. E xuntas colaboramos para crear unha nova ruta que nos permite chegar desde a parroquia de Soaserra ata o mosteiro de Cabeiro, que é un dos principais atractivos das Fragas do Eume, e facelo a pé, por camiños que serven para empaparmos da riqueza que teñen as Fragas do Eume. A ruta parte da igrexa de Santa Olalla de Soaserra, que aí xa atopamos unha primeira vinculación con Cabeiro, que temos varias no noso concello. E este retablo que ten esta iglesia, data do século XVIII, e un día estivo na igrexa prioral de San Xoán de Cabeiro. Se temos a sorte de poder acceder a esa iglesia, vale a pena pararse a velo. E desde aí, atravesando unha serie de camiños que nos levan por medio da Fraga, chegamos ao pé do río Eume, non? Que ese río que nos inunda. E a partir de aí, ese recorrido vai en paralelo ao río, permitíndonos descubrir todas as xoias botánicas como os fentos milenarios e tamén unha rica biodiversidade, tanto en plantas como en especies animais. E imos percorrendo ese camiño ata que chegamos a Cabeiro. Logo da visita ao mosteiro, que tamén recomendamos, a ruta continúa para baixar a todos os antigos muiños de Sesín, que están a carón dunha ponte en arco que, sen dúbida, é unha das imaxes que máis características das Fragas do Eume. Xa encetando o camiño de volta, chegando de volta ao punto de partida, atopámonos cunha mostra de xoia arquitectónica, que é un hórreo de 1872, que conserva un reloxo de sol nunha das súas puntas e que resulta ben curioso atopar ali onde está situado. É unha ruta de 13 km que podemos facer en 4 ou 5 horas, dependendo do estado de forma no que estemos, porque sí que é certo que ten unha certa dificultade, porque, hai que dicilo, hai que baixar a Fraga baixando unha costa bastante grande e que despois hai que subir de volta, non só vai ser baixar. E, bueno, tamén o tempo tamén depende do que nos paremos a sacar fotografías ou disfrutar de escoitar os sonidos que nos deixan as Fragas. E como non podría ser outro xeito, o elemento central que escollemos para este produto é a Fraga. A Fraga que fai de escenario para acoller unha experiencia de natureza que completan o resto de axentes que, conxunto con Amarelas, conseguimos implicar neste proxecto e que van por oficios tradicionais como a cestería, a ebanistería ou o fiado. De feito, en colaboración coa Asociación de Mulleres Cabana Rural, ofrécese un obradoiro creativo de fiado da lá, que chaman da ovella ao calcetín, e que nos permite achegármonos a ese mundo fiado desde o esquilado das ovellas á confección final dunha peza, non? Pasando polo lavado da lá, o cardado e o fiado previos e necesarios
para poder facer eses traballos. En resumo, ofrecemos un produto para unha experiencia completa que nos permite pasar un día en Cabanas, facer unha ruta a pé pola mañá para coñecer as fragas, xantar nalgúns dos múltiples establecementos que temos no noso concello para comer e acudir previa cita ao Obradoiro de Fiado en sesión de tarde. E un produto que, ademais, nos axuda a completar a oferta turística de Cabanas e abre a porta tamén a poñer en marcha iniciativas de negocio ligadas a un turismo sostible e da aposta pola naturaleza, que é algo que desde o Concello de Cabanas e, nomeadamente, desde a Concellería de Turismo, queremos potenciar. Así que, pola miña banda, pouco máis. Só me queda animarvos a chegarvos a Cabanas con ganas de camiñar, con ganas de aprender, con ganas de descubrir un patrimonio natural etnográfico único na súa contorna e nos dicir que estaremos encantadas de recibirvos e facer que a vosa estancia no noso concello sexa unha experiencia única e diferente que de seguro quereredes repetir. Moitas grazas. Grazas, Iago. A verdade é que dan ganas xa de ir para lá. Adiante entón co vídeo promocional.